Bon debater con vostedes, xa o dixen na comparecencia o señor conselleiro. E sin que serve de precedente, bueno, reiterar, debater con vostedes é tan imposible como lle foi a Galileo co Santo Oficio. O exercicio da razón frente ao dogma é, sobre todo, a capacidade de falsificar a realidade, a conveniencia, pois, fai imposible calquer debate normal. Eu non utilicei cifras en porcentaxe, nin cadro macro, non falei deso absolutamente para nada. Digo, por como dixo todos os grupos, eu, dende logo, non. Non perdo tempo nesto, porque con vostedes eso é absolutamente imposible. Vostedes utilizan fontes que din, informes, etc., acaba de referirse o portavoz do BNG a cousas como eso, pero que son solventes. Por o visto, o Consello Económico Social non é solvente. E a deputada comparte comigo a portavozía ainda do grupo da AGE e ainda nos últimos plenos. Insistiu neso, vostedes afeitanse para arriba, como se adoita a decir. O Consello Económico Social non vale máis unha consultora calquera ou calquera institución. Vostedes escollen aquilo que lles pode decir, ainda que seja mentira absoluta, non lles dá igual. Por outra banda, paquete social, manda truco chamarle paquete social. Bueno, pois do paquete social é da correcta e racionalísima asignación de recursos que vostedes fan no paquete social, que supoño que inclúe as asignacións para servicios sociais, para servicios públicos sociais, como por exemplo a sanidade, como por exemplo a cultura, ensino, servicios sociais existen, asistencia social, etc., etc. Pois teño unha boa noticia para vostedes, referida a ese cousa que chaman o Hospital Novo de Vigo, que por riba ainda lle fixeron un inre poñer o nome de Álvaro Cunqueiro. Iba a ser Rías Cachón, se vivise. É a seguinte, a Unión Europea estudiará a posible ilegalidade da adxudicación do Hospital de Vigo porque a Comisión Europea vende admitir a trámite a denuncia presentada pola Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública por posibles ilegalidades na adxudicación do novo Hospital de Vigo pola Xunta de Galicia empregando a fórmula de financiamento público-privado. O contrato do novo Hospital de Vigo na denuncia dice que é nulo de dereito por incumplir os termos establecidos na licitación do mesmo, supongo, claro, unha negación da legislación comunitaria sobre os contratos de relación público-privada, etc., etc. Temos o dossier da denuncia de todo a tal, de todo o que foi presentado en Bruxelas e admitido a trámite. Claro, se logo resulta que son animaladas, quen vai a pandar é o que veña detrás, non vostedes. Porque a cousa non se resolve en 15 días. Ese é o seu sentido da responsabilidade, é o seu sentido da solvencia, é o seu sentido de facer ben as cousas, non? Ah, sí, vostedes, o principio da seguridade xurídica aos cidadanes, importa iso un nabo. O señor Méndez Romeu fixo mención na súa intervención, por exemplo, do caso dos concursos das eólicas, do bipartito, do decreto bipartito. Houve sentencias, Tribunal Superior de Justicia, que declararon que non tiña ningún defecto o decreto bipartito, que vostedes anularan. Galicia quedou absolutamente fora de xogo, nunha enerxía renovável, que é fundamental, mentras as centrais térmicas, incluída a Sogama, claro que xa non se alimenta de carbón, senón de lixo. É unha imaxe moi gráfica, non? O que se produce neste país para queimar é lixo, para producir enerxía é lixo. Lixo de todo tipo. Ah, pois resulta que ala, aí foi. E ademais vostedes deixaron a resulta inseguridade xurídica a todas as persoas xurídicas e individuais que se acolleran aos concursos eólicas para ter concesións e que as tiveran. E en parte de eso nada. Chegan vostedes, pegan un plumazo e se acabou. E co Hospital de Vigo igual. Ese latrocinio forma parte tamén do paquete social. A mí cando falan vostedes do alto contido social dos orzamentos, venme a memoria, perdón, é cuestión de edade do que tiven que aparecer cando estudiei Dereito. Aquelo del preámbulo del fuero del trabajo. Renovando la tradición católica de justicia social y alto sentido humano que informou nuestra legislación del imperio, el Estado en cuanto instrumento totalitario, servicio, etcétera, etcétera, etcétera. Eso que entenden vostedes por alto contido social. Pois que veñan Breogán e Itz
e todos aqueles mitos, míticos personaxes que nos libren. Porque Deus, como decía Rosalía, tan alto que estaba, o bon Deus non me ouvira na xustiza pola man. Que supoño que a vostedes importa dis un pito. Hai outro informe que acaba de sair que di que Galiza perdeu o 20% das horas de traballo onde comezou a gobernar o señor Núñez. Isto en relación co que dice o repunte. É que se Galiza estivese realmente na media de destrución de emprego operada no Estado, teria hoxe 63.000 empregos máis a tempo completo. Pero isto, polo visto, a ustedes dalles igual, porque iso non é fiable, porque se o decimos a oposición, ainda que a fonte sexe fiable, non vale nada comparando con aqueles que teñen o privilexio de que a interpretación auténtica da lei de todo o que faga falta. Vamos ver. Eu coido que o mellor que podo facer para rematar con este trámite, porque vostedes convirten isto nun simple trámite, é dar lectura a recapitulación que enunciamos no na exposición de motivos da nosa emenda de devolución. Contan que cando André Gide, o escritor francés, publicara Le Fumo Neyeur, Os Modelos Falsos, a traducción española, pois, nunha entrevista, pois, dixera que, en realidad, xa estaba todo escrito. Entón, o xornalista preguntoulle, pero, entón, vostede decidí que todo está escrito, por que escribe? É que ele contestara simplemente, é que como ninguén lee, hai que escribir outra vez. Ese cadra é o que hai que facer aquí, polo menos para que conste literalmente o Diario de Sesións. Mire, a formación bruta de capital, da que falan vostedes de crecemento, é o motor do crecemento, supoño. Incluso na fórmula máis elemental de macroeconómica de evolución do produto da renda, pois o crecemento é resultante de aplicar, combinar a formación bruta de capital coa relación capital-producto, coa productividade do capital, verdad? Bueno, os niveis de productividade da economía galega parece que están polas nubes, por unha banda. E a formación bruta de capital, onde está? Ula. Para empezar, a da forro público. E voulle ler, os orzamentos para 2016 siguen irremediablemente inseridos no marco da consolidación fiscal imposta ao Reino de España pola Unión Europea. Responden un proceso contractivo de suposta estabilización dos ingresos fiscais encetado de 7 anos. E que significou pasar dun volumen de ingresos non financeiros de 10.000 e pico millóns de euros, claro, consolidados no 2009, a 7.800 e pico no 2014. Bueno, unha reducción do 22,5%. Ben. Por outra banda, no mesmo período, o gasto corrente consolidado baixou dos 8.000 e pico millóns de euros a 7.300 e pico en 2014, unha reducción do 8,1. Como resultado, a capacidade de financiamento de investimento público, ou seña, en termos de aforro bruto, viuse fortemente comprometida, pasando de 1.132 millóns liquidados no 2009 a só 29 no 2006. Primer año triunfar, eso que se decía no 39, no 40, cando era pequerrechiño. Primer año triunfal. A menos 54 no 2011, a menos 122 no 2012, a 76 no 2013, e outra vez negativo de menos 88 millóns en 2014. Pero vostedes siguen insistindo na bondade das proxeccións orzamentarias que realizan vostedes. Para os orzamentos de 2016, onde se estima un aforro bruto de 691 millóns de euros. Pero cabe sinalar o sistemático incumprimento das proxeccións a vista dos datos de liquidación consolidadas que figuran no propio informe económico financiero que acompaña as contas que presentan vostedes. Voy a decir, as desviacións das previsións de xeración de aforro bruto para todos os anos dende 2010 ao 14 supoñen ter liquidado un 89,5% menos sobre o previsto para 2010, un 114% menos
1,6% no 2011, un 143% menos no 2012, un 78,9% menos no 2013 y un 146,3% menos 2014. O sea, una sistemática sobreestimación de esa variable. A ver si se de fiar o que usted nos venga a contar ahora aquí sobre las proyecciones ambientales. A no ser que resultase que ahora empiezan a gobernar ustedes por primera vez, porque también puede ocurrir, ¿eh? Puede ocurrir porque ya estamos afeitos. A que ustedes echen aquí, falasen durante los dos, tres años primeros que lo va aquí, escoitando, de a herdanza, a herdanza, a herdanza do bipartito, pero no a herdanza dos 20 no sé cuántos años que gobernaran ustedes con distintos rótulos. Sí, voy a rematar. A consecuencia foi a nula posibilidad de fornecer investimento público e transferencia de capital con ferro bruto. E, por lo tanto, dunha previsión de ter xerado ao longo do período 2014 un volume de ferro bruto de 1.480 millóns de euros, liquidouse un volume real de aforro negativo de 129 millóns, ou seña, 108% menos do previsto. Por lo tanto, a continuación desto, o que significa é que o corsé do objetivo de estabilidad orzamentaria vai a conducir a blindaxe da falla de capacidade de financiamento e investimento público. E ao final, cando se chegue a ese, por suposto, orzamento equilibrado do 2018, do 0% de déficit, xa só poderá ser financiado o financiamento con fondos finalistas procedentes dependentes de outras administracións, co cual é o apoxeo do autogoverno e da autonomía financiera. Remato de verdade. Só con isto. A suposta fin da austeridade non é máis que o paso seguinte no vieiro da consolidación imposta pola Unión Europea ao goberno do Estado e a través del a vostedes. Moitas gracias, coa estabilización da reducción do tamaño do gasto público ao conxunto do Estado ao nivel de reducción dos ingresos fiscais, a renuncia a unha verdadeira reforma fiscal nun contexto de constitucionalización de interdición do déficit público e de obriga de reducción dos niveis de débeda acumulada nestes anos supón na práctica paulatina de disminución do investimento público na economía e a mellor garantía de que a improbable recuperación do aforro público que se pode producir se destine preferentemente a devolución da débeda antes que o incremento do gasto público que efectivamente sirva moitas de motor gracias. Expansivo moitas gracias, señor Beiras. Moitas gracias, señor Beiras. Se arrematou o seu tempo. O resto é esbardallar na tómbola da ceira. Señor Beiras, rematou. Grupo Social.